Mesa de experiencias, Biblioteca Escolar, Base de Exploracións 2. En este caso, en esta sala, contamos con Susana Godoy, Cei Filomena Dato, de Barbadás, Ourense, que nos vai a expoñer o tema sobre voluntariado da biblioteca do proxecto 5 e Acción á Feira do Libro. E Susana foi directora no CEI Xesús Goldar e, sendo directora, o centro se incorporou ao Plan B2. Despois pasou a xefa de estudios no CEI Filomena Dato, onde está agora, e o centro incorporouse ao Plan B6. Entonces, bien, vai facendo patria polos centros que vai pasando. É responsable no Filomena Dato da Biblioteca Escolar e participou con nos nas xornadas, foi un dos centros premiados que viñeron a xornadas de convivencia a Culleredo hai 2 cursos, e este último curso pois volvemos a contar con ela como colaboradora e animadora da experiencia. E na outra parte da mesa, na que estades xuntas, neste caso, contamos, sí, moi ben, contamos con Matilde de Calcortina, do IES Rafael Dieste, da Coruña, co tema de abrindo espazos, sumando vontades. Licenciada en Filoloxía Clásica pola Universidade Autónoma de Madrid, catedrática de grego, profesora titora na UNED desde o 81, e é responsable da biblioteca do IES Rafael Dieste desde o ano 2006. Poñente nos encontros xa do ano pasado, 14-15, charlas sobre bibliotecas. Tamén escribe un artigo en Eduga e vos animo a todos a participar cando teñades algún tema interesante que queirades aportar e facernos colaboradores a todos. Que non nos vai... Temos aquí tipo Hollywood e agora non nos vai o son. Si, antes iba. Doulle. Antes soaba. A ver se ten aí. Si notando, vai. Son aquí, non? Está baixo, aquí no aquí. Mira, está aquí. Vale. Pues ahora ponemos o cable. Creo que había que darlle unha patada aquí debaixo, non? Cando non, vale. Iso é o fallo técnico. Vale, cámara, acción. Bueno, eu quise poñer este vídeo primeiro por varias razóns. Primeiro, presentar dun xeito actual, a modo de tráiler, porque un tráiler son aplicacións moi sinxelas que as tenemos nos móviles. Entón, simplemente metín fotos e texto. O resto ten unha aplicación que ocurre que é moi espectacular. Se a nos chama a atención, os nenos todavía máis. Entón, primeiro, para presentar os cambios que experimentou a biblioteca a toda a comunidade educativa. Poñémolo no blog e toda a comunidade ten acceso a ele. Temos que competir con un mundo audiovisual moi rico e atraente para os rapaces. Hai que engancharlos da maneira de como se engancha un móvil, unha tablet, a televisión, o cine, con imaxes
e sons propios dunha superproducción. Hai aplicacións, como vos digo ahora, non quero dar nomes porque problemas de publicidade, pero... Entón, temos que estar sempre preparados, no meu caso, sempre estou co móvil, porque son momentos que pillas que se non tes unha cámara, porque é máis complicado levála na mochila ou no bolsillo, pois a través dos móviles podemos captar imaxes, fotos, o que queiramos, e logo a montaxe, xa vos digo que é sinxelo. Entón, tamén trátase de captar cousas significativas que logo aos nenos lle vai quedar na memoria. Trataríase de facer tamén un traballo baseado nas emocións. Estamos nun momento no que se está traballando ou se procura, estánse sacando moitos cursos acerca do traballo cas emocións, porque o que nos emociona é significativo. E os rapaces, o que lles resulta atraínte, aí parece que van facer unha de cousas, pois eles, eso sí que os motiva. E lles resulta moito máis fácil logo implicarse na tarefa. Outra das razóns é presentar a nosa biblioteca escolar como un espazo de innovación activo e que nos esperan grandes aventuras e propostas lúdicas, todas relacionadas co mundo da lectura, ben sexa en formato digital ou en formato do libro. E outra razón, presentar o alumnado voluntario como o motor da biblioteca, protagonistas da historia e cambios que este espazo educativo vai experimentando. Teñen que ser conscientes de que son parte dun equipo que a biblioteca vai necesitar. Eu, despois de 5 anos que levamos no Plan B, sempre os digo a eles, cando empezamos en setembro a facer os equipos de voluntarios, digolle, é que sin vos a biblioteca non funciona. É dicir, queredes que a biblioteca abra e que... Sí, entonces, é dicir, esa importancia que estamos dando a eles fai que a súa autoestima medre e se vexan eles mesmos importantes. Despois destos, vou vos dar, como funciona a miña biblioteca no colexo, a nosa biblioteca do Filomena Dato. Ata este curso, eu abarcaba todas as horas, tiña 8 horas, incluídos os recreos, atención aos recreos. Eu son de educación física, entón, como estamos 2 profesoras, tiñamos horas bastantes para facelo. Todos os anos no mes de xuño eu ofrezco a coordinación. E digo, alguén aquel? Ninguén. Entón, digo, vale, pois outra vez. Entón, este ano, fixen o mesmo e dixen, non, pois xa está, non deixo. Entón, por unha chamada que tuven de Pilar, por ir a Culleredo, pois choreille un pouco e dixen, mira Pilar, que estou farta, que o deixo, que aquí ninguén colle o relevo, que tal, dice, non, ti pide, eu, pero que pido? Pois pedín tirar a parede contigo a clase que daba libre, pedín 2 horas para cada membro do equipo, ca esperanza que me dixeran que non, e así xa poder ter unha excusa, pero vedes nese vídeo que se tirou a parede, que se fixo un arco moi bonito, e que nos deron as 2 horas para cada membro do equipo. Durante eses 5 anos, pois a veces os recoñecementos non existen ou son moi poucos. Son a través dos nenos, sí, pero a través dos compañeiros, pois hai moi pouco porque damoslle moita lata, damoslle moito traballo, moito que facer, entón, moi bonito, sigue traballando, e vedes que todo eso, se hai disposición do centro e o centro realmente cree na biblioteca, pois teñeno que conceder, senón tampouco vamos a loitar contra as paredes, non? Fixen a reunión cos voluntarios, o que non se conseguiu, no recreo, na atención dos recreos, eu sempre pido poder ter o recreo antes para poder tomar un café, porque se teño as horas de educación física e teño que estar máis no recreo, que a verdade van moitísimos rapaces, e non estar na porta mirando como entran e salen, senón estarnos axudando, pois o profe non me vai o mega, profe tal, pois hai que estar con eles. E iso non se concedeu, e entón cada día vai un profesor do centro. Eu tuve unha reunión cos rapaces e dixen, mirade, vai pasar isto, profe, pero algúns, eu xa sei que vos sabedes máis que algúns deles, pero tamén lle tedes que ensinar aos profesores. Entón, agora estou contenta, porque deronse conta de que realmente hai movimento na biblioteca e de que non só entran e salen os rapaces, senón que len, hai xogos, hai videoxogos, hai películas, hai moitísimo que facer. Os nenos fan os préstamos eles, son de quinto e sexto, entón xa están pedindo a ver se pode reducir o número de usuarios no tempo do recreo, porque hai moitos, e que claro, é que aquilo xa, vale. Entón, genial, porque así tamén hai un recoñecemento cada vez que vou eu, lle fago unha actividade distinta ou algunha persona que se implica máis, pero depende do que cada un quera facer nese momento. Os martes temos os martes de cine, eu xa non pregunto se lle poñen o cine ou non, entón, mandolle tutoriais aos profesores a través do correo de como se pon a pantalla extendida, como se fai, xa sona un pouco raro as cousas, pero bueno, o que o quere facer, faise, pregunta, o equipo de biblioteca
e o que se implica, pois sí, que traballan na biblioteca, pero ven que existen realmente eses problemas de que non é só estar ali presente, hai que solucionar problemas dos nenos. Vou vos poñer outro vídeo, unha presentación, a nova biblioteca, como quedou. Neste apartado o que quero é compartir con vos un pouco que máis ou menos teremos os mesmos espacios de biblioteca, pero mellor hai algún que vos resulta diferente ou que podes anotar, pois mira, pois vamos crear este pequeno espacio nun recuncho. Espacios que temos, a lo mellor algún chama máis atención. A silla dos contacontos, pois ocorrixe me poñer unha silla máis alta que as normais, entón os nenos gustalle estar ali porque lle colgan os pés e falles gracia. Camaleta das historias, pois temos disfraces, entón se eles queren contar algún conto, pois co sombreiro de palla, pois algún conto relacionado con algún persoaxe dese tipo, ou con un gorro de bruxa, bueno, pois dá máis xogo. Xa os propios voluntarios, cando saen dos recreos, a mí non me toca, pois
pois contame, profe, hoxe estivemos contando un conto aos nenos co traxe que había de payaso, e, bueno, crean eles mesmos actividades. Por iso digo que temos de dar moitísimos bicos aos voluntarios, porque son os que están facendo que funcione a biblioteca. Por exemplo, o recuncho científico, xa vos digo que isto abriuse en outubro, entón faltan moitos materiais, moitas cousas que poñer, pedimos á Consellería, pero todo eso que ahora está en 2 aulas estaba só en unha aula. Entón, imaginade os muebles, había que tipo Tetris. Por exemplo, nese recuncho científico, ocurríselle aos membros da AMPA, están facendo rifas para vender, que hoxe non trouxe, senón, mira, 1, 2, 3, porque van mercar un microscopio científico, e vámoslo poñer nese recuncho, xunto tamén con material tipo laboratorio, que dounos unha pileta, se vos fixaste, entonces eu quería tirala, pero dixeron, non, que aí facemos actividades, vamos a poñer, vale, perfecto. Entón, ese microscopio, a través do retroproxector, pois vamos, podese traballar toda unha aula e ver a través do proxector. Os libros, por exemplo, a carpeta que había das mochilas viaxeiras, cando os nenos entregan unha enquisa, métese nesa carpeta e os nenos ven os dibuxos, nos pedimoslle unhas preguntas moi sinxelas e que fagan un debuxo do material da mochila viaxeira. Entonces, os nenos gustalle moito ver esos dibuxos que os outros entregan. E logo había outra carpeta, os meus libros preferidos. Esa é unha carpeta onde os nenos, unha vez que entregan un conto que leron, se entregan un resumen ou un dibuxo, no caso de que non saiban todavía escribir, dáselle un bibliopunto. Esos bibliopuntos, cando consiguen 10, damoslle un álbum, e unha vez que consiguen un álbum, damoslle un premio. Os premios son os que nos mandan das editoriais de regalo, ou nos mandan das revistas que compramos, de Caracola, de Reportero Doto, estes que temos, sabedes que mandan a veces un microscopio, unha cámara de fotos, que unha vez regalei a un e díxome, profe, dixe ao meu pai é que leva 2 anos caducada. Era certo que levaba ali, dixe, bueno, é dicir, que sempre temos algo para agasallar e cando nos mandan as axendas ou se non mercamos algo. Nos facemos sempre uns pins ou algo, bueno, e eles sempre están ali esperando a ver o agasallo, que merecen moitísimo máis. Camisetas, bueno, o que teñamos por ali. E algún espacio así, bueno, o de proxección que puxemos ahora novo, se non tiñamos un estante que lle puxemos unha plancha blanca que tiñamos que xirar para poder proxectar ali, bueno, pois ahora vedes que está todo moito máis aberto, os nenos van poñendo o seu espacio, o da alfombra, eso encanta, lle estirarse ali na alfombra, e o teñen pois bastante, organízanse, eu poño os voluntarios, teñen ali o listado das 5 tarefas que teñen que facer cada un. E, bueno, o que máis lle gusta é estar no meiga, pero entre eles acaban sempre algún rifando, porque, profe, que este non quere estar ali na porta, que este, pero ao final sí que son responsables. Bueno, aquí tedes unha xornada de portas abertas que nós fixémola un día e non veu ninguén. Entón decidimos que íbamos facer este ano cando tiñan a reunión de titoría. Este é un fotocol moi simpático, xa hai un pai. Cando tiñan titoría cos tutores dos alumnos, non? Entón era o 13 de setembro, 13 de outubro, e claro, antes de marchar xa estábamos os voluntarios ali co fotocol, non, se queres marchar tes que ver a biblioteca, non sei que, entón viñeron os pais, unha nai deulle ali de comer o seu bebé, bueno, contáballe un conto, outro de 3 anos que non sabía ler, entón fixemos así moitas fotos, e os pais, claro, veían, pois isto é moi bonito, mira que non quedou, que a veces decimos, bueno, que os pais non participan, non veñen, bueno, porque eles fíanse do que hai na escola e a veces porque non teñen tempo e se están tomando un café, pois dirán, bueno, ou a veces non podo, pensan que non poden entrar ou non len as cartas que lles mandamos. Entón, pero cando van, pois sí que ves que eles reaccionan moi ben e lles gusta. Mirade, vou comenzar cun proxecto que se fixo ano pasado, que é o proxecto 5 e Acción. Pois é un proxecto audiovisual que levamos a cabo. Moitos destes proxectos, por exemplo, o 5 de Acción e o da Feira do Libro ano pasado, o máximo traballo, a parte dos voluntarios, foron xente que era interina no centro. Viñeron e marcharon aos sustitutos, pero, bueno, traen ideas novas e traen moita enerxía para poder traballar. E este en concreto, pois dunha profesora, Estela, que non ten oposición, pero que merece que a nomee aquí, porque además salen moitas fotos, porque as facía eu, claro, alguén ten que facer as fotos. Cando me din, non, ti faz as fotos, e claro, eu fago as fotos, eu presento, eu poño os rapaces, poño... Entón, mirad, o proxecto 5 en Acción é un proxecto que saliu
para os voluntarios, nos fixemos a proposta de facer un casting no colexio, un casting real, para os grupos de teatro que hai da AMPA e do Concello. Ali hai moitas actividades extraescolares, entón hai 2 grupos de teatro. Entón, xa que están no teatro e os gusta a actuación, pois levar a cabo este proxecto. Entón, o primeiro que fixemos foi enviarlle aos voluntarios unhas cartas. As cartas iban co membrete do centro, todo o ordenador moi ben explicado, na que se decía que tiñan que pedir, entregalo na casa e pedir permiso, que tiñan que firmar os pais porque os necesitábamos para facer un casting a través dunha produtora que é Claqueta Coqueta e Rubén Ríos. Rubén Ríos xa veu 2 veces ao centro, é un rapaz encantador que os rapaces ademais transmítelle moitísimo, chega a eles moi... Eso é o que me queda? Entón, zumbando. Veis aquí, a primeira reunión, pois eles recibiron esas cartas, claro, como membrete da escola, xa lle estamos dando a importancia que ten esa actividade. Tiñamos que reunirnos moitos martes para falar sola, claro, en horario lectivo imposible. Entonces, excepto 1 ou 2 rapazas, acudiron casi todos. A primeira fase, investigar que se supón que é un casting, que é unha produtora, é dicir, era traballar o audiovisual, pero dende dentro, porque eles tiñan que presentar o resto do grupo, é dicir, traballar a oralidade, a capacidade de expresarse ante os demais, a perder a vergonza, perder o medo. Tamén eles iban a actuar ante os actores do grupo de teatro. Entonces, tuveron que investigar quen era Rubén Ríos, que non se chama Ríos, eso é colleuno por o pueblo, onde ele é. Entón, investigamos, vedes, aquí era a pantalla onde tiñamos a mini biblioteca. Entón, todo iso foron anotando. Logo, a segunda fase foi a elaboración do cartel. Había que presentar un cartel, entón tamén hai un traballo artístico. Non é moi fácil facer o ordenador, pero queríamos que o fixeran eles, e que o colorearan, e que puxeran o que les parecera. Veis aí, produtora, Claqueta Coqueta, cando se iba a facer o casting. Logo, presentamos, houve 2 fases. Rubén iba a vir un día para falarlle a todo o centro de primaria sobre un corto que ele levara un premio Mestre Mateo, que era Deus Edrada, unha curtometraxe, vamos a proxectar, pero ele faloulle de cuestións desde dentro, como director e como actor, aunque viran o corto. Despois os rapaces, nesa cita que tivemos con Rubén, presentaronlle os compañeiros, tuveron que facer cartéis tamén para presentarlle os compañeiros quen era Rubén. Entón accederon ao videobook del. Aquí a presentación ante os distintos grupos de teatro. Tuveron que ir 2 días, porque eles ensayan en diferentes días. Entón, por exemplo, aquí explicaronlle como se chama unha pértiga. Explica, para que es eso que vas a tener ahí? Esto es una pértiga. ¿Para qué? La pértiga recoge o sonido de los actores e intenta que non se vea na cámara. Moi ben. Non se escoita moi ben, pero vedes que tiñan, é dicir, aprenderon os conceptos da pértiga, que é o que recolle o son, unha foto con Rubén Ríos, porque lle tiñan que explicar a nenos moi pequenos que van a teatro, que son de infantil, que era o que tiñan que facer e que día tiñan que acudir, e eles tiñan que transmitir aos seus pais, aunque nos logo lle mandáramos unha carta. E logo fixeron unha simulación do que supuña un casting. Entón, a profesora lles dicía, pois, ahora imaginadevos que tedes que ir a mercar ao supermercado, pois algo. Entón, facían entre eles unha pequena actuación. Aquí podemos ver como foi o proceso. Presentabanlle o cartel, aí estaban os nenos. Coincidía que, a lo mellor, algúns eran voluntarios, pero eles sí que guardaron o secreto hasta o día da presentación. Vedes aí cos cartéis que eles mesmos sacaron. E logo, o propio día que Rubén veu falar connosco, eles tamén o presentaron ante todos os alumnos de primaria.
mamá, quero ser actor. Ti? Si, eu. E por qué? Porque che me gustan as titiritadas. As titiritadas que estás facendo ti agora? Filla, tens que decidir, é a túa vida. Bueno, a min gusta eso. Entonces tú me explicas eso. Bueno, non se apoiaremos. Bueno, aí están escenificando, estes dous son os pais, é dicir, como Rubén chegou a ser actor. Entonces, este rapaz sí que fixo un corto con él, porque además foi moi curioso, porque o contou Rubén, dixo, paroume na rúa e díxome, madre mía, solo me queda isto. E díxolle, Rubén, eu quero ser actor, presento, eu son Pablo. Entón chamámoslle Rubén Junior. A Pablo xa non está na escola, pero sí que traballou con él nalgún corto, nalgúnha curta, que ahora presentou no Festival de Cine de Ourense, o último, que vida. Logo, bueno, fomos poñendo, pois ele a través de Facebook, deunos as gracias, é dicir, os nenos, pois tamén traballamos as redes sociais, eles non poden ter acceso a Facebook, teñeno, pero non poden. Pero metimos todo, claro, o que saliu na prensa tamén. E logo este é o casting, é dicir, o día do casting viñeron a rapaza da produtora, veu Rubén, veu da grabación, é dicir, fíxose real. Pasaron nosos vídeos e estes nenos pois, están nunha base de datos para poder ser utilizados para podennos chamar para facer calquera representación. Vale. Vos ao mellor decidir, pero eu non conozco a ninguén que... Bueno, pero o importante foi todo o proceso que os voluntarios levaron a cabo, é dicir, a elaboración do cartel, analizar cales son os elementos do cine, dos actores. Ao final, bueno, pois se non coñecemos a Rubén, pois un que faga, podemos facer un simulacro de casting. Logo, os nenos fixeronlle agasallos. Isto é un libro precioso, que foron eles escribindo cousas, fixeronlle co logotipo da productora, hai unhas galletas, bueno, increíble. Logo, outro gran proxecto que facemos é, levamos feitos xa 4 feiras do libro, tamén fixemos unha presentación tipo tráiler, como quedan 5 minutos. Pero en distinto formato, vedes que é moi sinxelo e moi espectacular. Na Feira do Libro tamén a promoven todos voluntarios. A primeira idea é intercambio de libros, pero de aí van xurdindo cantidade de cousas hasta que os pais acaban implicándose, que non quere dicir que sexa un programa cerrado. Este ano dedicamos a, como estaba dedicado ás matemáticas, pois metimos matemáticas. Acabaron veu un pai que nos trouxe os xogos de inxenio, pois ali nun recuncho, hasta nos agasallou con algún xogo, traemos mascotas, pois ali en Ourense coñecemos a Carlos da Bufarda, e pedimoslle disfraces, senón a través tamén de Rubén, pois nos deixou algún, entón os nenos teñen a ilusión porque chega a feira, ven Peppa Pig, ou ven Pluto, ou non sabemos hasta o momento. É dicir, que moitas cousas non se pechan, senón que van xurdindo, e o mellor o último día, pois hai moitas máis actividades que houve o primeiro. Temos o día da visita das familias, tamén. E este ano tamén yo quixemos dedicar a Filomena Dato, que intentamos que se lle concedera a Letras Galegas 2016, fixemos chapas como esta. Todos os nenos levaron a súa chapa, fixémoslle... Adiós. José Luís, me matas. É dicir, fixéronos... Isto podelo facer, podedelo ver todo no blog do centro do libro de paseo. Na etiqueta Xornadas, que é onde entrei eu. Este é o fotocol, onde os nenos pois fixemos fotocol. Outro máis bonito, tuvemos a ocasión de que compartimos unha xornada co Colexio de Vilar de Vós, porque viñan ao auditorio, entón nese día, veña, despois si veña, fixémoslle todas as actividades. Este é o máis parecido a Filomena Dato, que é o Pekín. Vedes, nun primeiro momento empezouse a facer
nunha aula de psicomotricidade, pero xa se desbordaba. É dicir, había tanto libro, tanto material, actividades, poñemos todos os proxectos que se fan durante o ano, expóñense, aquí todo dedicado ás matemáticas, os proxectos do curso. O principal é o intercambio de libros, damos aos rapaces unhos bonos, chegan, e según o libro que les entregaran, pois damoslle ese bono. Os voluntarios están repartidos por toda a feira, poñemos música, entón, fixemos tamén unha presentación do Kamishibai de Filomena Dato. Os de infantil traballaron cantidad de proxectos, dos piratas, dos planetas, bueno, nos sacamos todo ali. Aí estou con Pluto, que tamén fai ilusión. Fixemos karaokes. A verdade é que a veces empezamos con poucas actividades, pero empezan a salir ideas e os pais que queren participar e decimos, pois adiante. E a ilusión que teñen os voluntarios porque están pelexando sempre, cando me toca, cando me toca. Un puzzle tamén xigante que fixemos sobre Filomena Dato. E o do Kamishibai foi moi enriquecedor porque do Colexio Vilar de Vos teñen un neno sordo, entón veu a intérprete e fixonos unha interpretación do Kamishibai que tamén a temos gravada. É dicir, que son cousas que van xurdindo e que enriquecen moitísimo a actividade que se fai. Eu durante esa semana non podo ir a dar educación física, pero encantadísima, porque este puzzle tamén a través de preguntas, despois do Kamishibai, facíamos de preguntas aos nenos, e o que acertaba, dábamos unha peza, e tiñan que irla poñendo. Os toldos xa se compraron o primeiro ano, pois xa queda, tipo feira. Mesas, como non hai tantas, poñemos as colchonetas do ximnasio, é dicir, é todo imaginación. Regalaronos os do Vilar de Vos tamén un fotocol moito máis bonito de Filomena Dato, que é o que aparecía ao principio o pai. Dimoslle un miniconto tamén do Kamishibai, para que eles o teñan na casa. Aquí a actividade final pois era facer o karaoke de contos. O minuto este é moi largo, José Luis. Xa está, acabouse. Bueno, se queredes ver, eu teño algunha cousa máis, pero que podedes entrar a través do blog do libro de paseo e vedes, ás veces, estes proxectos decidir, pero isto mellor é moita cousa, moita historia, pero cousas moi sinxelas que se nos ocurren no día anterior e poñémolas, pois veña, paz máis matemáticas, pois preguntas sobre os números, sobre a paz, pois aquí xa están, en un día ou dous, vale? Entrades no blog e aí podelo ver. Moitísimas gracias a todos por escoitar. Moitas gracias, Susana. Voulle pasar a miña compañeira a mascota do libro de paseo, que é o don libro, claro. Oi, que ben, oi, que ben. Bueno, moitas gracias. Bueno, pasamos agora con Matilde. Bueno, bons días a todos. Eu prefería que seguira a compañeira o rato que quixera, de verdade. O malo é que logo eu tamén teño que ir un pouco a presa, verdad? Bueno, como non hai moito tempo, vou poñer a nosa presentación e xuro non falar ata que chegue o punto central desta charla. Bueno, xuro falar pouco ata que chegue o punto central da charla, que é as actividades que son as máis importantes do noso centro, que son... Ai, por que empezo aquí? Espera. Que son estas, precisamente, pero non empeza aí. Ben, entón, vou poñervos unha introdución, entón, ides vendo, e eu vou falar o mínimo, vale? Se falo moito, os amigos, facédeme así. Ben, o primeiro de todo, explicar que o tema central van ser dúas actividades de animación á lectura e o proxecto anual de centro. Pero que eso non se entende se non facemos esta pequena introdución. Comezamos no 2006-07 abrindo o espazo para sumar vontades. Daí o título. 4 piares que consideramos que son o sustento da nosa biblioteca. Actividades asentadas, un espazo acobillador, difusión axeitada, eficaz e organización estable. Curiosamente, forman actividades, espazo, a palabra aedo. E eu, que son moi homérica, gústame moitísimo. Ben, o espazo 2007, 2015, 2007, coa mesa do profesor ao fondo, bueno, nun lateral,
2015, con este mostrador de profesor. Porta antes e despois. Mobiliario, o que temos todos, porque o compramos todo nos 2 primeiros anos do Plan B que podemos, verdad? Pero só aquelo que nós creemos que somos un pouquiño orixinais, que son estas figuras exentas que decoran a biblioteca. Na entrada, na sección juvenil, na zona de galego, na zona de préstamo e consulta, na zona de lingua española e na zona de lectura relaxada. Fixeronas no Departamento de Debuxo cos alumnos. Equipamento o que mercamos todos os 2 primeiros anos. Pero eu quero destacar o máis importante do equipamento e é que se use. Nós temos loitas pola plastificadora e pola cámara de vídeo co trípode. Aquí tedes estas nenas que creo que xa ensinei noutro en marzo, pero gústame moito porque nesta fixeron unha entrevista sobre os profes que non somos galegos e que falamos galego ou non falamos galego e por qué. A organización dos fondos, nada novo baixo sol. Voume fixar nos novos cartéis que estamos elaborando este ano. Este sería o prototipo. Queremos ao final de curso facer todos con unha estética similar. Nas seccións, temos a biblioteca dividida en todas estas seccións, tampouco somos nada orixinais. Só en esta sección que chamamos Encontros con Escritores, que creamos facendo este pequeno homenaxe con unha foto e con un libro asinado por eles a todos os autores que veñen a dar unha charla ao centro ou a aqueles autores que nos acudimos a charla e nos asinan libros. Facémolo para poñer en valor as lecturas e aos autores. O equipo, esta non se le nada, bueno, o equipo, conto vos, somos 6 profesores, 16 horas semanais en total, cada un ten unha tarefa, non temos hora de reunión conxunta, é imposible en secundaria prácticamente, e se o que o conseguides tedes moito mérito. Temos reunións puntuais, a nube e todas esas cousas. É a hora común que deixamos 2 profesores, eu con outro compañeiro, para traballar as actividades máis así. Os colaboradores. Eu os colaboradores cambiaría ese nome, por favor. Non son colaboradores, son imprescindibles. Os imprescindibles. Son, no noso centro, 10 nenos e nenas, que traballan con nós unha hora a semana nos recreos e logo que en todas as actividades. Actualmente son 10 fixos e este ano estamos metendo outros 10 para que axuden e fagan, ademais, mentres un fai o préstamo, que hai colas, o outro organiza fondos, forma usuarios, atende as consultas, etc. E nos alí sempre detrás para axudar, claro. Ai, perdón, que lle dino atrás. Estos son os nosos colaboradores. Unha nena non tiña permiso dos pais para amosar a súa imaxe pública e por iso a cubrimos. Faltaba un que tiña gripe. Están os 10 imprescindibles. Os outros 10 estamos empezando con eles, por iso aínda non nos puxen. E, bueno, son a alma da biblioteca. Damos moita importancia á difusión, moitísima, tanto fora do centro como dentro. Usamos todo isto, que usades todos, pero nós destacamos as 2 primeiras cousas que aparecen aí. Nós funcionamos moito de viva voz. Bueno, eu penso que se os gregos inventaron a filosofía é porque lles gustaba falar. Falando, con un cafetiño na man, eu este ano conseguín un departamento máis para o noso, que parecía imposible, para o noso proxecto. Falando, de un en un, de viva voz. É moi pesado, paso o meu día no pasillo, pero
A nós nos resulta. E logo, listados. Papel, sí, señor, papel. Por qué? Pois porque o wifi dos centros é unha entelequia. Non temos wifi. Cando 5 se conectan, o wifi vaise a porra. Eso é ter wifi? Primeira pregunta. Segunda, 4 ordenadores na sala de profesores. Cando un non funciona, o outro non está conectado á impresora ou están sempre ocupados. Vale? Entón, non hai disculpa para que saiban que películas hai na biblioteca. Ali no tabuleiro con unha chincheta postas. As listas de DVDs, listas de libros informativos, listas de libros ilustrados. Estamos facendo listas de todo. Así, señores, eu penso que o papel aínda non morreu. Mentras haxa recortes sobre todo. Ben, agora sí, esa falei abondo, as actividades. Bueno, poño esta que xa puxen para que os enlaces podades ver que facemos tamén a alfabetización informacional e esas cousas. Pero vou ir ás de fomento de lectura e en concreto as 3 últimas. Vamos a ver. Temos guía de verán e Nadal, temos mochilas viaxeiras en toda eso, temos contacontos de ida e volta, nos imos contar un conto e logo veñen os da Biblioteca Municipal a contarlo a nós, etc. Temos hora de ler, 20 minutos, bueno, temos efemérides todas esas da paz, do amor, todas. Pero as 3 máis importantes son clubs de lectura, homenaxe a un escritor galego e o proxecto anual de centro que é a Xoia da Coroa. Clubs de lectura. O Club de Lectura tal cual, como o blog e como se chama o Trasno na Rede, nace no 2010. Había antes algo no instituto, pero era unha cousa moi diferente. No 2010 ao 2013 estiven prácticamente soa levando o Club de Lectura con moi pouco apoio e funcionou como se poido. Pero a partir do ano 2013 xorde unha nova etapa e a de verdade é que está funcionando moi ben. Tratamos de, como digo aí, promocionar a ESO como canteira e incidir en bacharelato. Non perder o bacharelato por iso de que non teñen tempo. Temos varios clubs de bacharelato. E logo combinar textos clásicos e textos actuais. Agora mesmo temos 8 grupos de clubs de lectura que veñen sendo son 76 nenos. Son 4 clubs da ESO, un por nivel, e 4 de primeiro de BAC este ano. Mais ou menos sobre 10, 9 membros cada club. Somos actualmente 7 profesores os que levamos os clubs de lectura. O ano pasado éramos 5, este ano sumamos 2 vontades. O horario no que facemos os clubs, pois hai dúas preferencias. Uns os fan o martes ás 4 menos cuarto, porque ás 4:30 hai clase e prefiren pois vir ese ratiño antes, e outros nos recreos, 2 recreos por semana. Temos ficha de inscripción, porque nos queremos poñer en valor o club de lectura, queremos que se sintan importantes. Ser do club de lectura no instituto é importante, ten unha categoría. Entón, esta ficha parécenos a nós modestamente que dá categoría e pone en valor o club de lectura. Preguntámoslle os seus gustos, contanos as súas cousas así xa na ficha. E logo temos ficha de seguimento. Esta é do curso pasado que tiñamos segundo de BAC. A ficha de seguimento ten o número de usuario, número de rexistro do libro que se leva e si o membro do club participa ou non ven ás reunións. Isto é un pouco para a nosa avaliación posterior do club de lectura, nada máis. Ben, e logo tamén facemos lecturas no club de lectura e actividades, pero eu penso que é mellor que as vexades, se aparece a flechiña, no Trasno na Rede, no blog. No Trasno na Rede temos aquí, á dereita, todas as lecturas que estamos facendo este ano nos grupos da ESO e nos grupos de bacharelato, de primeiro. E logo tedes tamén, non se ve nada, pero bueno, aquí sí se ve,
nas actividades que facemos, as lecturas que tivemos outros anos e tamén os poemas, porque temos esta sección que non queremos que se perda, que é Poemas de Suño e Xaneiro, no que cada mes queremos que un neno faga unha homenaxe á poesía dándonos un poema e publicándolo no blog. Bueno, este é o noso blog. Actividades... Ai, perdón, que pone... actividades facemos encontros con escritores, facemos con outros centros, etc. E agora vou falar do Grupo Dado, porque o noso club de lectura está metido nun grupo que se chama Grupo Dado. Somos 6 centros da Coruña, 3 xa os vexo aí sentados, así que a ver se o explico ben. Chamámoslle Dado polas 6 caras do dado, porque somos 6 centros, non? E, bueno, tamén ten un blog, Lectura Corú. E, bueno, intercambiamos lecturas dos nosos respectivos clubs de lectura da seguinte maneira. Ao principio de curso, cada un dos 6 centros propón unha lectura e todos os centros temos que comprar 2 exemplares desas lecturas. Co cal, todos os centros temos 12 exemplares desas lecturas e podemos intercambiárnolo. Tamén facemos un pouco o que xa está feito en Libros Aeto, é dicir, poñer listados de lecturas das que temos máis de 5 exemplares, 10, e o facemos porque o Libros Aeto funciona moi ben, eu o utilizo todos os anos, pero ás veces ten o inconvinte de que é en Ourense onde tes os libros que necesitas, entón é máis difícil de intercambiarlos. Sin embargo, sendo de Coruña todos, pois é máis fácil, vale? Bueno, temos, creo que son 3 reunións, ou 2 ou 3 reunións ao ano, non? Pois ese é o Grupo Dado. Ben, a seguinte actividade... Ai, perdón, sí. Estes son os nosos nenos do Club de Lectura deste ano, porque facer unha foto de todos xuntos tamén une, se coñecen e, ademais, pone en valor, xa digo, o Club de Lectura. Aquí faltaban algúns nenos porque no recreo o que non veu de gimnasia está nun exame ou non sei que pasa, porque agora hasta non lles deixamos xogar nos recreos, é dicir, é unha cousa tremenda. Pero, bueno, son desde primeiro da ESO a primeiro de Vaca. Ben, a segunda actividade é homenaxe a un escritor galego. Naceu no ano 2011, coordinamos biblioteca, normalización e os departamentos que se suman e todos os anos, é unha participación, como digo aí, aberta, todos os anos lle dedicamos a semana anterior a Nadal a un escritor galego. Xa pasamos por Conqueiro, Celso Emilio, Rosalía, Dieste, o ano pasado Castelao, e este ano queremos facerlle unha homenaxe a Luisa Villalta. Estamos xa preparando. Ensino un pouco o de Castelao, o que fixemos o ano pasado. Non o podo ensinar enteiro porque soen ser presentacións moi longas. Bueno, esta é a aula virtual do Instituto onde vertemos todo o que facemos para que tamén o vexan os pais e o público en xeral. E aquí temos todos os centenarios e con respecto a Castelao a presentación sería esta. Un pouquiño vou ir pasando para que vexades un pouco. Facemos unha pequena entrada biográfica do autor, pero logo interveñen os nenos lendo, porque o obxectivo principal é que os nenos practiquen a lectura en voz alta. Bueno, este é o breve... A esperanza nos teus ollos espreguiza. Logo pasamos a obra, vale? E logo na obra o que quixemos facer é que os nenos dibuixaran os debuxos de Castelao e outros leran. Aquí está. Por exemplo, en terceiro da ESO fixeron con cousas da vida. O que pensa este vello non se pode dicir. Escoita este refrán: as casas dos señores van ás mans dos labradores. A escola é boa, Deus o pague, pero o mestre é o mesmo que xa tiñamos? Que cerebro debe ter ese home? Eu non che vexo máis que cráneo.
Ben, logo en cuarto da ESO fixeron, a corto porque dura bastante, en cuarto da ESO fixeron as caricaturas de Castelao, dibuixadas por eles. Un paso adiante e outro atrás, Galicia. E logo tamén leron contos. E chámanlle a Marquesiña. Non probou máis lambetadas que unha peda de azucre, e chámanlle a Marquesiña. A súa nai é tan pobre que traballa de xornaleira na casa do marqués, e a iña lle chaman a Sentiu por il un grande amor, e, cando máis se achegaba o americano, máis cobida sentía o rapaz, por enchelo de bicos. Ai, o americano... Ben, eu quería decir que o que é moi importante nesta semana do autor galego é que lean os nenos galegos, evidentemente, pero que tamén lean nenos que son de fora. Nós temos bastantes nenos de fora. Entonces, gravamos a unha nena sudamericana e a un neno norteamericano, que saen ao final. Entón, se non vos importa, vou a esta curiosidade, porque fan un grande esforzo e dá bo resultado. A ver se os atopo. Eu penso que sí, que están aquí ao final. Si, é Retrincos. Penso que despois do primeiro de Retrincos. Cando chegamos á casa de Melchor, logrei erguerme das súas mans, e con finxido acoitamento confeseille que sabía pouco da carreira. Repara que fai moitos anos que non visito enfermos, e entón Melchor, facendo un esforzo, díxome quedamente: O meu fillo xa non precisa de médicos. Eu xa sei que o coitado non pasa da noite. E váiseme, señor. Váiseme e non teño ningún retrato seu. Bueno, este era un neno norteamericano. Bueno, ten mérito, non? Ben, ademais de este, fixemos un pasapalabra que poño a disposición de todo o que queira. Aí este é o de Rafael. Non, este é o de Castelao. Si, é de Castelao. Bueno, fixemos así para que xoguen tamén. Esta presentación sempre a vemos na biblioteca, van as clases á biblioteca, ou algún tutor a que prefire poñerla nas titorías e tal. É dicir, ao final a ve todo, encargámonos de viva voz de que a vexa todo o instituto. Ben, e por último, digo, porque non quero estenderme, a última é o proxecto anual de centro. Como dixo Xosé Luís, temos ese artigo por se alguén quere ver máis a fondo un proxecto que o explicamos ali moito máis a fondo do que podo facer eu aquí. Bueno, un proxecto justifícase para nós por estas 8 premisas, é dicir, un proxecto une a todos os estamentos do centro, se traballa de maneira diferente, os nenos participan moi activamente, hai unha aprendizaxe real e motivadora, elaboramos moitos materiais propios que agora vos ensino, practicamos a alfabetización documental, integramos a diversidade, é impresionante como se integra a diversidade e mesmo o profesor fórmase cultural e tecnolóxicamente, vale? Ben, dificultades dúas principalmente, conseguir a participación de todo o profesorado. Nos no 2013-14 éramos 10 departamentos os que participaban, o ano seguinte xa foron 14. Este ano seremos 15. É dicir, vai sumando e conseguir isto en secundaria é, bueno, todos sabedes o que é moi importante e ás veces se consigue se a demanda ven deles mesmos. Claro, o primeiro ano é difícil, pero cando ti xa logras que esa dificultade primeira, agora son o alumnado e o profesorado o que o reclama. Facemos propostas moi abertas, tan abertas que ás veces nos asombramos de que realmente teña que ver co tema, pero o importante é que participen. E logo apoiamos documental e tecnolóxicamente, porque o profesorado agora mesmo corre moi malos tempos e necesita apoio para participar. E logo a organización sería outra dificultade. Ao principio tiñamos reunións destas que íamos 4 e que ao final o que facías era deprimirte. Agora funcionamos moito desde calquera lugar, as reunións conxuntas que son obligatorias tamén as aproveitamos e, sobre todo, é moi importante, estamos dando moita autonomía aos nenos. É o alumnado o que realmente prepara,
filma, plastifica, é dicir, fai moitas cousas cada vez de maneira máis autónoma. Ben, o desenvolvemento dun proxecto eu diría que ten 4 fases, polo menos o noso. En xuño eleximos 5 temas, poñemos unha enquisa con eses 5 temas e no claustro final de xuño decimos a bombo e platillo o tema para o ano seguinte, para que todos os departamentos o poidan incluir en setembro nas programacións. Bueno, non vou, teño pouco tempo e non vou... vale, sí, pois si vou. É que vin que era unha casi... Perdón. Vale, unha cousa que facemos desde hai 2 anos é que as primeiras propostas nos la fagan chegar en poñer prazos, porque senón logo te pilla el toro, vale? Ben, entón pusemos prazos e agora facemos desde hai 2 ou 3 anos, pedimos que nos presenten o que se vai facer e con que curso se vai facer o tema, centrando o tema, e facemos esta presentación para darlle tamén seriedade e poñerlo en valor desde hai 2 anos, e vai funcionando. Bueno, ao principio é unha introducción bonita do tema, pero isto mo salto, para que vesades máis ou menos o que o ano pasado co proxecto de Historia da Escritura propoña cada un dos departamentos, vale? Non vamos a amosar os 14 porque son moitos, pero eran 14 propostas. Se queredes, pois o mirades logo. Departamento de Ciencias, pois propuso isto, pois benvidos esa. O de debuxo, o de Educación Física, que pensamos que ia ser moi difícil, pois co lema de verba volant, scripta manent, pois fixeron un acrosport precioso en Educación Física, pois moi ben. En español, non foron 100, foron 101. Filosofía, frases en distintas linguas filosóficas, francés, galego, e este o meu. Paro aquí, es que este o meu. Ben, son 14, non por nada, sino por falta de tempo, vale? Ben, entón, facemos esta proposta, xa digo, ten que estar en decembro, estamos estes días precisamente con este tema, con que fagan chegándonos tal, e máis ou menos tamén este ano queremos que incorporen xa o curso, que aí sabedes que non estaba. Pois con primeiro de ESO C quero facer isto en historia, tal, un poquinho para compartir, para que todos saibamos o que estamos traballando os demais e tamén para non pisarnos, que ás veces o que facemos é duplicar moitas cousas, verdad? Ben, isto non sei que saiu aquí agora, esperade que se me foi a cousa. Oi, a 92 xa. Estábamos aquí. Bueno, aí. Ben, todo isto é coa finalidade de que no segundo trimestre xa vayamos perfilando unha serie de actividades co obxectivo logo de amosar todo o proxecto nunha semana cultural que facemos a finales de abril. Na semana cultural, un mes antes, bueno, non vos tomedes ao pé da letra dun mes antes, Normalmente debe ser un mes antes, pero bueno, ás veces a semana anterior. Pero bueno, un mes antes, poñemos de prazo, ten que estar a data, as actividades e o horario. Que conste que aí tedes, non me dá tempo, e tedes enlaces para ver o do ano pasado, que foi moi bonito. Logo temos presentacións, eu quería que mirades un mes antes, todos os departamentos achegan a biblioteca presentacións sobre... Sabenos o próximo. Pois eu sigo, non? Bueno, todos os departamentos nos fan chegar un mes antes o que prepararon e nós a biblioteca, coa axuda de nenos e tal, facemos esta presentación. Dúas presentacións dos 20 minutos cada unha. Empezamos os xogos tradicionais con un texto dunha nena africana lido por unha nena africana nosa. Así que xogar era a parte máis importante da miña vida. En gaiola vame inventar os meus propios xogos usando follas de hibisco e ás veces preparaba comidas con anacos de papel.
Gustábame moito tamén xogar as cousas de sempre, cos meus irmáns e os meus amigos. Bueno, Os meus xogos sinto non poder favoritos ensinar eran máis. bocos, Son dúas a buxaina presentacións, e o oga, xogo de imitación. son dúas presentacións as que facemos para amosarlas na Semana Cultural, dúas presentacións de unos 20 minutos cada unha, porque é que somos moitos departamentos e non queremos que ninguén se vexa dado de lado, é dicir, intentamos simplificar, pero sempre que amosar todo o que fixeron os nenos. Ben, logo preparamos unha presentación coas imaxes da Semana Cultural. A primeira Semana Cultural foi sobre Grecia e en un minutiño eu sí que quería que virades isto que fixemos en Grecia, porque bueno, amosa moito o espírito que queremos darlle á Semana Cultural, vale? Onde está? Bueno, toman eles a palabra, eles son os protagonistas das Semanas Culturais. Vístense, bueno, a vestimenta de gregos pusémola nós, non la deixaron un grupo de teatro, non se querían desvestir logo. Tocamos o epitafio de 6 kilos, evidentemente, música grega antiga. Bueno, paso moi rápido. Fixemos contacontos mitolóxicos na biblioteca. Eran eles os nenos os que facían os contacontos. Todos os días había deuses na biblioteca. E logo de matemáticas, pois puxeron a Tales de Mileto. En tecnoloxía fixeron esta fermosísima trireme. Bueno, é unha das moitas que fixemos desa semana, o que pasa que todo ese material que facemos se está adornando no noso centro actualmente, vale? Ben, esta foi a primeira Semana Cultural, é moi rápido, ensino fotos casi sin falar das Semanas Culturais. Este Partenón adorna a biblioteca hoxe en día e é unha auténtica xoia feita por tecnoloxía e debuxo. A trireme sigue no patio, un pouco máis descolorida, pero sigue no patio. É que lle dá a luz. A segunda semana foi interculturalidade, toda a terra e dos homes, e fixemos bandeiras de todos os países do alumnado. Adornamos todo o patio, non se veía ben esta foto, e fixemos cartéis propios de todos os países. Tivemos que acortar porque eran demasiados e centrámonos en 10, tratando de coller todos os continentes e iso, non? E, bueno, ese templo tamén o fixemos. Este é un cartel de Colombia feito por todo produción propia, vale? Bueno, trouxemos por sorpresa unha parella de tango nun recreo. Os nenos, cando tocou o timbre, saíron e atopáronse no medio do patio con esta parella. Foi moi bonita a sorpresa, é dicir, tamén é bo facer cousas por sorpresa. E mirade os profesores que atentos están tamén, Ben, trouxemos un grupo senegalés porque tiñamos alumnado de Senegal e ao final acabaron bailando, pasaron o pipa. E máis, tocou o timbre e nin nos coitaron entre os bombos. Terceira semana, Xogos Olímpicos, Altius, Quitius, Fortius. Bueno, estos son pantallazos, por eso está tan mal. A APA vestiu a todos os nenos con camisetas olímpicas e saímos á rúa a festexar o desfile olímpico cos nosas bandeiras do curso pasado e alguna nova máis, e moi contentos coa nosa antorcha. Mirade que contentos íamos, pero se puso a chover e tivemos que facer deporte. Ben, chegamos ao patio, nos esperaba todo o centro para encender a chama olímpica, o pebeteiro, e, por suposto, demos por inaugurados os Xogos Olímpicos do Rafael Dieste. A verdade é que, bueno, todos os recreos había actividades deportivas que non vou ensinar aquí, pero tamén había literatura, porque nós facemos moita préstamos de bibliotecas das que somos socios, bibliotecas municipais, enchemos de libros olímpicos o instituto. E os nenos meus quixeron facer este marcapáxinas coas mascotas e regalaron a todo o mundo. Os pictogramas, vou deprisa que xa me botan. Saímos na Voz de Galicia, polo da difusión. As nais prepararon desayunos olímpicos, que os nenos comían. Cuarto, o noso patrimonio. Vou ir tan deprisa que vou ser hasta molesta, perdonade. Exposicións de traxes propios de tal, Códice Calistino.
Pontes de Rande, Torre de Hércules que decora a biblioteca, un xogo que foi o máis bonito de todo, de cores, coa presentación esa grande que facemos, fixemos preguntiñas, tal, e, bueno, e no recreo, eles podían consultar co seu equipo e eles eran as fichas, evidentemente. E outra semana, os xogos tradicionais, xogos matemáticos que pusemos no recreo e que os nenos xogaban. O agora, sacos. Busaina de sonos estes xogos tradicionais que os nenos usaban no recreo, Sasa. E termino, última semana, historia da escritura. Póster feitos polos nenos, quedan moi poquiñas. Soportes da escritura, desde o alefato fenicio hasta o abecedario latino, marcapáxinas feito por los imprescindibles da biblioteca, que regalamos a todo o mundo, escritura cuneiforme, escritura en Grecia e Roma, con taboiñas feitas por nós, de cera, e logo, e termino de verdade, os obradoiros. É unha pasada que os nenos sean os encargados de dar os obradoiros. Dannos estupendamente, aquí o están preparando. Obradoiro de cirílico. Esta nena que tedes aí era bielorrusa, pero a axudante non e víamos o pelo polas clases, e, sin embargo, a pillábamos axudando a bielorrusa a facer isto, vale? Termino. As exposicións que se usen. Mirade o profesor de matemáticas dando a clase coa exposición. Bueno, eu preparando o obradoiro porque estaban moi nerviosos. Obradoiro de xaponés. Obradoiro de braille por unha nena cega que lles examinou para ver se habían entendido todo o que... Ben, e por último, 101 curiosidades que pusemos pola biblioteca diante, por suposto, logo coas preguntiñas para que o que quería premio tiña que tal. E a escritura no século XXI en inglés. A ver se alguén sabe ler isto. Termino, de verdade. 3 cosas. Un proxecto de centro ten 3 cousas para mí básicas. A diferente maneira de traballar, o protagonismo do alumnado e os documentos propios, os recursos que nós mesmos nos fabricamos. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Matilde e Susana, recollendo as túas palabras.